Boa tarde a todos e a todas. É um imenso prazer recebê-los aqui novamente na nossa aula exclusiva do Quebra-Corrente, né? O Quebra-Corrente, como vocês sabem, é o clube do livro jurídico da Contracorrente. E hoje nós vamos ter a oportunidade de conversar e aprender um pouco mais com um dos professores mais renomados de direito administrativo do mundo, o professor Jaime Rodrigues Arana, que escreveu o livro O Espaço de Centro, que vocês já receberam, né? Esse é o nosso livro do mês, né? Acabou de chegar fresquinho. Um dos livros que está no nosso cronograma de comemoração dos 10 anos da editora Contracorrente. 10 anos, professor, nós fazemos este mês, inclusive. O professor Jaime é catedrático de Direito Administrativo da Universidade de Corunha, onde ele está nesse momento, doutor em Direito pela Universidade de Santiago de Compostela, doutor honoris causa da Universidade Escola Livre da Costa Rica, Hispano-Americana da Nicarágua, presidente do Foro Ibero-Americano de Direito Administrativo e da Associação Espanhola de Ciências Administrativas, coordenador geral da Rede Ibero-Americana de Contratação Pública, e ele também foi presidente do Instituto Nacional da Administração Pública do Reino da Espanha. Ele é autor de inúmeros livros, artigos, monografias sobre direito público e ciência política. E, além de tudo, foi meu professor, o que eu me orgulho muito. Professor Jaime, é um grande prazer tê-lo hoje para conversar conosco, né, com os nossos assinantes, com todos que vão ouvi-lo daqui a pouco, sobre um dos temas mais palpitantes hoje em dia, não só no Brasil como no mundo, que é a questão da ponderação nas relações políticas e jurídicas. Professor, eu não quero tomar mais o tempo aqui, eu passo a palavra para o senhor explanar um pouquinho sobre essa obra fundamental para a gente nesse momento histórico. Moito obrigado, Gustavo. Para min é unha grande satisfacción poder participar precisamente no 10º aniversario da fundación da editorial Contracorrente con esta palestra sobre o libro Espacio do Centro. Vou a falar en lingua galega porque penso que é millor para vocês. Eu, ademais de agradecer a súa presencia e escoita, quero decir que este libro está editado en versión en castelán, en castellano, no ano 2000, e que leva un prefacio do presidente do goberno da transición á democracia en España, Adolfo Suárez, que penso que é o máis importante do libro, o prefacio do presidente. É un libro que ten unha explicación e que ten unha argumentación moi clara, porque cando falamos dos espacios políticos tradicionais, clásicos, espacio da esquerda, espacio da dereita, ás veces emerxe non soamente en España, en moitos países. A idea do centro ten que ver moito en Alemania con concepción do partido chamado Centrum, de mediados do século XX, e que aspira e pretende ter unha certa personalidade xurídica e política diferenciada das clásicas visións do espacios da esquerda e da dereita. É bastante recurrente a idea de que cando a xente lle fala do centro político, existe o centro político, o espacio político de centro é unha pura cuestión de cosmética, de marketing, ou ten substantividade. As persoas e os expertos en ciencia política dende hai tempo teñen a ocurrencia de dicir que si poñemos o listón entre o 0 e o 10 da intensidade política, sempre se din, no, o centro é o 5, o punto medio que
tamén é unha visión, digamos, aristotélica da idea do xusto medio, in medio virtus, que decía Aristóteles, ¿no? Pero a realidade é que, desde o meu punto de vista, e iso é o que está no libro, na monografía, o espacio do centro, sí, ten substantividade, sí, ten personalidade, sí, ten sentido político, por unha razón, ou por varias razóns, porque eh, hai unha serie de coordenadas políticas que o espacio do centro representa dun xeito bastante claro. Por exemplo, eu cando penso no centro político, penso en pensamento aberto, pensamento plural, pensamento dinámico, pensamento complementario, pensamento holístico e, sobre todo, pensamento centrado na dignidade da persoa. E penso tamén en capacidade de entendemento, penso en sensibilidade social, porque sintetizando e simplificando moitos as cousas, ás veces a dereita é liberalismo e a esquerda é intervencionismo do Estado. E, sin embargo, pois a experiencia demostra que non agora, porque agora probablemente estamos en tempos nos que as ideoloxías extremas, nas que as ideoloxías cerradas, pechadas, ocupan o espacio, lamentablemente, da deliberación política. E iso é un problema de simplificación, porque cousas non son brancas ou negras. Eu estou en Galicia, na miña terra, Galicia, que é o reino do matiz, o reino do, non sei, da consideración plural da realidade, porque a realidade ten moitos aspectos, ten moitas aproximacións, e non sempre as cousas son brancas ou negras, pero agora parece que son ou brancas ou negras, ou estás comigo ou contra min, e iso en política ten unhas consecuencias moi negativas. Por iso, cando falamos deste espacio político, a mí pareceme que é importante subliñar, falar desa metodoloxía aberta de entendemento e de sensibilidade social. Pensamento aberto, por qué? Porque todos nós, dunha maneira ou de outra, estamos influídos por presuicios, preconceptos, estereotipos, clichés, que ás veces impiden o coñecemento da realidade. Hai unha famosa obra de teatro de un autor francés, Molière, no que identifica o presuicio como unha mosca, como un bicho que está no cerebro das persoas, que as persoas queren deslingarse del e que, sin embargo, o botan fora, pero de repente entra outra vez por debaixo da porta e se plega sobre as persoas. E a verdade é que é necesario liberarse dos presuicios, dos dogmas, dos estereotipos, dos clichés. É necesario, pero é difícil. E máis agora que pois, as ideoloxías pechadas, que son saberes de salvación, son saberes que se aplican unilateral, mecánica e automáticamente sobre a realidade sin contraste algún, vemos por todo o mundo que están moi presentes na vida política e que hai moitos adeptos afíns detrás delo. Pero o exercicio de liberación desos presuicios, desos preconceptos é necesario. Eu non podo separarme da miña condición de profesor de Direito Administrativo e cando falo destas cousas, pois sempre traigo a colación que efectivamente hoxe en día non podemos seguir explicando o direito administrativo do século XIX, porque
o Estado social e democrático de dereito trae consigo unha serie de postulados, unha serie de parámetros e vectores que plantexan novos desafíos sobre a realidade administrativa e que, polo tanto, esa operación intelectual é necesaria. É difícil porque é máis cómodo deixarse levar, verdad, polas ideoloxías, polos estos presuntos e pretendidos saberes de liberación que parece que van a procurar a existencia humana libre de cualquier persuicio. Pensamento plural, o pluralismo e a obxectividade son dos condicións da vida democrática. A democracia, vosés saben perfectamente que ten moito que ver con, primeiro, limitación de poder e, segundo, participación cidadá. Para que o poder realícese a través dos seus camiños, pois ten que ter en conta as condicións da pluralidade, condicións da obxectividade. E o espacio público ten que facilitar que cedan ou cheguen a el distintas versións das distintas cuestións que preocupan a persona humana. Hoxe en día, sin embargo, estas ideoloxías cerradas impiden que moitos destos plantexamentos cheguen ao espacio de deliberación público porque presuntamente en aras do pensamento único predominante, nin siquiera se consideran dignos de chegar ao espacio da deliberación pública. Isto é un problema que afecta á democracia, porque, de alguna maneira, o espacio do centro é un espacio que preconiza e que plantexa parámetros democráticos da limitación do poder e tamén da participación cidadán en contextos plurales. Días atrás tiven que participar en un seminario sobre o centro e a terceira vía. É un tema, bueno, tema que se plantexou fai 20 anos, na época de Tony Blair, o primeiro ministro inglés, lembranse del, na época de Gerald Schroeder, o primeiro ministro alemán, e na época de Lionel Jospin, primeiro ministro francés. Entón se falaba moito destas cousas, do centro, da terceira vía, e, sen embargo, nos tempos actuais, estamos inmersos en perspectivas moi ideolóxicamente pechadas. Por iso, eu quero felicitar a editorial Contracorrente porque neste momento tivo a perspicacia, a intelixencia de sacar adiante unha publicación que é, non sei se políticamente incorrecta, pero que é necesaria. Eu sempre aboguei por o espacio do centro da moderación, do entendemento, da capacidade de falar entre as persoas, por suposto, en un contexto democrático no que a dignidade da persoa sea o centro mesmo da decisión política. E por iso, pensamento aberto, pensamento plural, pensamento dinámico, que as institucións cambian, as institucións, ao paso do tempo, adquiren distintos elementos, pero as institucións políticas democráticas sempre están vencelladas ou sempre están vinculadas aos dereitos humanos e a dignidade da persoa do que traen a causa. E iso agora vosés poden pensar no que pasa en Ucrania, vosés poden pensar no que pasa en Gaza, vosés poden pensar no que pasa en Sudán, en África. Realmente, a grande pregunta é que pasa coas persoas de carne e hueso concretas. É que os intereses xeopolíticos están por enriba ou por encima da vida e da dignidade das persoas. É que iso é moi importante.
moi importante, porque agora que tanto se está a falar do acordo de paz en Ucrania, vamos a ver, bueno, pero iso é bo para as persoas ou é bo para os dirixentes ou bo para os empresarios, para quen é bo? Dende o espacio do centro o que se subliña, o que se coloca no lugar preeminente, predominante, é precisamente a dignidade da persoa. A dignidade da persoa que, como você sabe moi ben, non solamente é, e non é pouco, o centro, a raíz do pensamento filosófico ou ético, sino que tamén no direito, a dignidade da persoa é fundamental. Que un acto de xusticia é un acto de devolución da dignidade lesionada. E, por lo tanto, a dignidade da persoa ten tal relevancia, tal calibre, tal relieve, que ela mesma, a dignidade, se levanta omnipotente, todopoderosa e soberana frente aos embates do poder, calquera que sea a súa natureza. E o centro sí que ten un compromiso indubitable, un compromiso radical coa dignidade da persoa. E esta presunta direita ou esta presunta esquerda ás veces quedan prendidas por plantexamentos ideolóxicos, plantexamentos pechados, plantexamentos artificiais que esquecen das persoas para afirmarse en unha plataforma intelectual prácticamente delimitada a priori. Logo tamén o centro ten outro postulado que é o pensamento complementario. Con todo respeto, pero a idea hegeliana de que o Estado é a encarnación del ideal ético, pois é criticable. Como tamén é criticable a idea de que o mercado, como dirían os representantes da Escola de Chicago, é o espacio de asignación óptima dos recursos. Pois o interese público, o interese privado ten que falar, ten que colaborar, ten que cooperar. E por iso, cando falo do pensamento complementario, está tamén no libro exposto. Hai unha sentencia do ano 1984 do Tribunal Constitucional do Reino de España que din solemnemente en un Estado social e democrático de direito o interese xeral non se pode definir unilateralmente dende o poder público, sino que ten que abrirse a un diálogo fructífero e complementario entre os poderes públicos e os asentes sociais. Por qué? Porque é a condición da democracia, a limitación do poder e a participación cidadán. Se non hai participación cidadán real, efectiva, non solamente retórica, pois non hai democracia. O podemos estar en perspectivas puramente formais da democracia. O Estado de Dereito formal que falaba pois fai tanto tempo os autores xermanos de terceira mitad, de carta mitad, vamos, despois antes da Segunda Guerra Mundial, que pois agora ese debate entre Estado formal de direito, Estado material de direito, pois é un debate moi de noso tempo. Agora, é que pois temos que pensar seriamente si preferimos estar atenazados por un hiperformalismo ou hiperestructuralismo ou hipernormativismo ou hiperpositivismo ou si as formas das normas están, como eu penso, abertas aos valores do Estado de Direito. Isto é fundamental para entender tamén o que significa o espacio do centro, espacio aberto, pensamento aberto, plural, dinámico, complementario, holístico porque a realidade, vos eso saben moi ben. Xa estou rematando esta intervención, vos eso saben moi ben. Eu sempre que estuve en Brasil, e a verdade é que tive a honra de estar e espero seguir estando, verdad, en moitas oportunidades, sempre percibí con moita claridade que vosés son persoas
con unha capacidade de entender que a realidade é multidisciplinar, que non ten unha sola arista, un solo aspecto, unha sola visión. Hai moitas, e hai que respetarlas todas elas. E iso é unha condición da democracia. A condición da democracia que exprésase tamén no meu pensamento como pensamento complementario, o pensamento holístico. E, por suposto, un pensamento que ten que estar afincado ou residenciado na dignidade da persoa. Con estos parámetros, pensamento aberto, plural, dinámico, complementario, holístico, centrado na dignidade da persoa, hai unha cousa coa que xa vou a rematar porque o tempo pasa, os profesores temos un problema que cando nos dan nos dan a oportunidade de falar, ás veces non somos capaces de parar, pero eu vou a rematar porque Gustavo me dixo que hai un tempo fixo, pero non quero rematar sen facer unha convocatoria, unha chamada, unha das condicións do espacio político do centro que a metodoloxía do entendemento, a metodoloxía da concordia, do diálogo, porque é unha condición da democracia. No diálogo se pode aprender moitas cousas, se se va con interese de aprender e de buscar o millor para a xente. Claro, si únicamente se va ao diálogo para impoñer unha visión, pois ese diálogo é insustancial. Pero as persoas verdadeiramente demócratas van a dialogar, van con pensamento aberto, dispostas a entender, a comprender e, se é necesario, incorporar argumentos da outra parte porque poden ser millores que os que tenga unha parte. Eso non pasa nada, non é ninguna victoria, ni ninguna pérdida, ni ninguna renuncia, non, simplemente o xogo natural do diálogo, do entendemento, sempre que se pense nas persoas. E por iso, para rematar, eu diría que este libro, que leva un prólogo, un prefacio dunha persona para mí moi especial e moi querida, que é Adolfo Suárez, foi o presidente que levou a democracia ao Reino de España, eh, pretende eh, axudar a entender que a moderación, a concordia, o entendemento son imprescindibles na vida política democrática e que nese espacio hai coordenadas, características que abonan a construción intelectual de unha posición política que agora, neste tempo no que estamos, no que nos atopamos, cada vez, para min, é máis necesaria. Moitas gracias. Muito obrigado, professor. Agradeço muito as suas palavras, suas conclusões a respeito da importância do centro, que nesse momento de grande debate e ânimos aflorados no aspecto político, né? A democracia é um vetor da ponderação, né? E o respeito aos direitos humanos está em constante ameaça nessa quadra histórica que a gente vive, né? E aí, professor, sobre essa questão de democracia, direitos humanos e tudo o que está acontecendo atualmente no mundo, eu queria fazer uma pergunta, uma única pergunta. Qual que é a sua visão? Como que está a Europa hoje em dia encarando justamente esses extremos, com os Estados Unidos de um lado, a democracia e a social-democracia, a respeito aos direitos humanos, sendo constantemente ponderados aí na Europa, e se o senhor tem algum temor de que esse momento histórico que a gente vive possa nos encaminhar para algo mais terrível, uma guerra, reviver a história que não queríamos reviver mais. Como que o senhor vê esse contexto, professor? Unha pregunta, Gustavo, moi actual, pertinente é difícil, porque para poder contestarla con certo rigor é imprescindível entender o que é a cultura e civilización europea. Senón, non somos quen de entender as posibilidades reais
capacidade europea para sair adiante nesta crise, que é evidente que por unha parte Estados Unidos, neste momento, Rusia, China, en fin, é complicado. Europa, sí, dito sea moi telegráficamente, porque non hai tempo de explicar con máis capacidade, pero é o resultado, a resultante de tres grandes matrices de pensamento e de antropoloxía. Primeiro, Roma, o direito, a xusticia. En no ADN europeo está marcado indeleblemente a idea do dereito román e da xusticia. Da xusticia entendida como, decían os clásicos románs, de perpetua e constante voluntad de dar a cada un o seu, o que lle corresponde, o que é de seu. Logo temos un segundo elemento que é fundamental e que se no cal non se pode entenderlo para que Atenas, Grecia, a filosofía, o sentido da vida, Aristóteles, Platón, os grandes pensadores de Grecia que configuraron un espacio de cultura e civilización no que o pensamento era importante e o que a filosofía era importante. E logo temos tamén outro polo importante que é Constantinopla, que é, digamos, a cultura cristián da solidariedade. É dicir, xusticia, filosofía e solidariedade foron tres elementos que permearon e conformaron unha cultura e unha civilización que durante moitos séculos foi a predominante. O que pasa é que hoxe en día Europa abdicou, renunciou, olvidouse dos seus raíces e dos seus principios. E, polo tanto, agora Europa non está na posición máis relevante. Mesmamente, en Naciones Unidas, as posicións europeas, dende hai 10, 15, 20 anos, prácticamente non ten seguimento, prácticamente. Por qué? Porque converteuse Europa en unha civilización mercantil, na que todo ten precio, mesmamente os dereitos humanos. E iso é, dito sea con respeto, verdad, pero é unha forma de renuncia a unha cultura e unos principios que fixeron deste continente europeo, no que agora estou, pois un continente que durante moitos séculos, era a esencia da repugnancia frente a calquer atisbo de arbitrariedade. Iso foi así moito tempo. Claro, que estamos agora contemplando? Pois que hai unha escalada de crecemento do gasto público en defensa. Europa agora mesmo en España, o presidente de goberno acaba de dicir, hai 2 semanas ou unha semana, que o gasto público ten que incrementarse porcentualmente unha cantidade moi relevante para comprar armamentos, non? Entón, a pregunta é, onde vamos a chegar? Todos os países armando hasta os dentes e consumindo gasto público que va en detrimento de outras partidas que probablemente son máis relevantes, máis importantes, para min son, non? Políticas sociais, entón, necesitamos, primeiro, non sei, que a poboación tome conciencia destas cousas e que cando hai eleccións pois teña criterio agora de elixir representantes que patrocinen modelos e criterios fondamente democráticos, porque hai unha propaganda e hai unha visión tecnoestructural crecente para que a xente pense pouco e se deixe levar por estas consignas que, bueno,
Você sabe moi ben que son consignas que, ademais, agora con novas tecnoloxías poden influir nos sesgos das preguntas e incluso da mente das persoas que non están moi preparadas, non sei. Entón, Europa ten frente a sí un gran desafío. A tuvo tamén despois da Segunda Guerra Mundial. E agora é tempo de estadistas. A pregunta e a reflexión que eu deixo, porque non sou capaz de contestala, pero que deixo no ambiente. Europa ten Adenauer, Europa ten De Gasperi, Europa ten Schuman, Europa ten Churchill, ten Europa líderes estadistas con capacidade de entender o que está pasando e que non solamente pensan no día a día, sino, como decía Churchill, en las novas xeracións, porque hai que pensar nas xeracións que ven por diante e hai que tomar decisións pensando non solamente sair adiante dos problemas de hoxe, eso que Francisco din tantas veces, a solidaridade interxeracional. É dicir, que as medidas e decisións que agora tomamos ten repercusión sobre as novas xeracións e non podemos deixar os xóvenes e as novas xeracións un cargamento que os grave de maneira que impidan o seu desenrolo. É dicir, que é unha situación complicada, pero para rematar esta pregunta e deixar, digamos, no ambiente de alguna cuestión positiva, eu son moi amigo da xente xoven e trato como profesor universitario con moita xente xoven, moita xente nova, e veo que hai, polo menos en Europa, en España, en Galicia, veo persoas que entenden a realidade e que están dispostos a comprometerse de verdade os principios e valores do Estado social e democrático de direito. Professor, eu fico muito feliz e, ao mesmo tempo, é, é, tranquilo em saber que essas ideias, esses valores, apesar de terem estremecido nos últimos anos, né, mas são valores que o senhor transmite para os seus alunos, para os seus colegas, né, que são valores da democracia, né, da defesa dos direitos humanos, da filosofia da solidariedade, né? Quando a gente pensa nas nações se armando, gastando milhões, bilhões de euros em armamento, a solidariedade, os projetos sociais devem ser afetados no mundo inteiro, né? Então, esse é o nosso temor e espero que encontremos aí uma solução pacífica ao centro, mas democrática e respeitosa dos direitos humanos. E por isso, por essa conversa, pela honra de ter permitido que a gente publicasse o seu livro aqui no Brasil, né? Eu agradeço imensamente, professor Jaime, pela sua participação e gostaria de convidar a todos os nossos leitores, leitoras, quem nos assiste, a conhecer o livro do professor Jaime, a conhecer não só esse livro que nós publicamos, mas toda a obra do professor Jaime. E o livro dele, o Espaço de Centro, você encontra então no nosso site, no site da editora Contracorrente. Professor, é uma grande honra poder vê-lo bem, né? Espero que em breve nos encontremos aqui no Brasil. Esperamos pela sua visita e até logo.